de goberno. Nós, cando chegamos aquí, entendíamos que había unha ordenanza aprobada para os casos de emerxencia social e de renta que se chamaba Santiago Suma, cunha cantidade estimable, e fixemos unha aposta por intentar desenvolver e non iniciar dende a tábula rasa os traballos con esa ordenanza. Hubo un problema fundamental durante a tramitación do que foron a petición das axudas en base a esa ordenanza, que foi o Santiago Suma, e era o feito de que esa ordenanza estaba suxeita á lei de subvencións. Claro, que provocaba isto? Bueno, pois provocaba que calquer veciño ou veciña nunha situación de risco de exclusión que optara a mesma tivera que vencellarse a unha ordenanza, unha liña de axudas do Concello que operaba igual con entidades asociativas, vendo o ámbito cultural ou deportivo. E, por exemplo, que aconteceran cousas como que calquer persoa que tivera débedas coas administracións públicas non poideran acceder ás axudas. Claro, estamos a falar de xente en risco de exclusión social e iso levou a unha distorsión importante. Hai cifras, non? Estaban orzamentados 600.000 euros de renta social para o 2015 e iso se executou o pago de rendas no 2015 por valor de 6.750 euros. Logo, a maiores, a propia tramitación da ordenanza levaba que o tempo de tramitación medio, sin contar o pagamento das axudas, estivera durante todos estes meses en 96 días. A ninguén se lle escapa que se estamos a falar dunha situación de risco e exclusión social, 96 días para a concesión dunha axuda desas características é un tempo excesivo, sin ter en conta o que é o abono das axudas. Por non decir todo o procedimento de xustificación das axudas. De feito, no tempo que levamos en vigor coa ordenanza Santiago Suma, 40 solicitantes desistiron de recibir as axudas por non poder facer fronte á xustificación do gasto, porque se lle exixía a xente, de alguna maneira, xustificalo por adiantado, como opera tamén a lei de subvencións. Claro, estamos a falar de exclusión social, non estamos a falar de entidades asociativas. E incluso chegouse a situación de que por mala xustificación moita da xente que recibiu as axudas durante estes meses foran notificadas para reintegrarlle parte das mesmas ao Concello por non poder xustificar correctamente o gasto, con cantidades que van dos 30 euros até os 600 euros. Iso é un pouco a situación pola cal decidimos presentar un novo proxecto.